Está a piques de comezar o combate máis agardado desta velada, o título do mundo en xogo entre dous contrincantes hoxe. O galego Ourensán, afincado en Vigo, Simón González, actual campeón do mundo de full contact modalidade ISKA, que se vai enfrontar o italiano con pasaporte belga. Pelexa nesta ocasión pola Federación Belga Nicolas Marucci, actual campeón do mundo de full contact modalidade WKF. Un combate que se vai disputar no pabellón dos Remedios Ourensán. 3.000 afeccionados que van seguir e tratar de apoiar o seu paisano para que consiga o título de campeón do mundo WKF. O combate está programado a 12 asaltos de 12 minutos. E decir que Simón González ten 34 anos, pelexa na categoría de ata 82,5 kilos. Leva disputados 19 combates como profesional, 12 victorias por KO, ninguna derrota, un combate nulo. O seu adestrador é Carlos Conde. Marucci tamén con 34 anos leva moitos máis combates disputados, 54 combates como profesional. Aí está o primeiro asalto, a primeira toma de contacto entre os dous homes sobre o cuadrilátero. Simón González co pantalón negro, Marucci co pantalón vermello. Está traballando máis nestes primeiros momentos González coas pernas, aí o ben, boa protección de Marucci. Son, como é obvio, primeiros momentos de tanteo, aínda que agora chegou ben coa súa perna esquerda entre a protección das dúas mans do ítalo-belga, que se queixa aí de que non pode golpear na testa. Meteu ben agora outra vez a perna esquerda. Bueno, e agora impactou perfectamente cun directo de dereita, aínda que agora recibiu González de Marucci. Primeiros momentos de tanteo, volveu a entrar ben ca man dereita sobre a protección de Marucci. Patada ao costado, está tendo problemas para protexer esas patadas de perna esquerda de González, o ítalo-belga. Ahora recibiu un forte castigo, baixa a lona. Baixa a lona Marucci, recibiu un forte castigo. Primeiro do puño de Simón González, posteriormente co seu pé. Está dicindo o árbitro que pode seguir. O árbitro dá entrada outra vez. Aí está novamente ca perna, outra vez o italiano a lona. Isto que podería rematar no primeiro asalto. Non vai ser así porque, afortunadamente para Nicolás Marucci, acabáronse os 2 minutos do primeiro asalto. Nunca mellor dito aquilo de que se salvou pola campana. Vexamos a repetición como entra e por 2 veces cos seus puños castiga o seu rostro coa perna esquerda, que levaba traballando moito tempo, e cando estaba tatexando entrou con perna dereita. Aí o poderemos ver outra vez. Esa é a seguinte vez que se foi a lona Nicolas Marucci. Tamén caeu Simón González, pero porque cando ia buscar golpear o seu contrincante no rostro, este foi xo chan e perdeu a posición Simón González. Segundo asalto. Sigue castigando con perna esquerda. Aí o están vendo unha e outra vez, como un martelo pilón. Arriba e abaixo, no costado, e buscando tamén o rostro de Marucci, que se ten que ir para diante porque evidentemente o primeiro asalto levo perdido e ten que buscar compensación, e canto antes nos árbitros. Haberá que ver de todos os xeitos como reaccionou o forte castigo que recibiu de Simón González nos 2 primeiros minutos de combate. Sigue traballando unha e outra vez. Perna, puño, perna, puño. Perna esquerda, brazo dereito, unha outra vez, aí o ven. Perna esquerda, brazo dereito. As contestacións de Marucci son
máis co corazón que con outra cousa. E buscará, supoñemos, unha outra vez o clinch. As distancias cortas, cousa que non lle permite González. Aí o ven, coas súas pernas manteno alonxado, aí está. E aí estalle provocando un castigo que, de continuar así, vai nos haga supoñer que o combate vai rematar antes dos 12 asaltos. Bueno, calquera vendo as imaxes, se non conocéramos a Nicolás Marucci, sería para decir que hoxe Simón González ten un auténtico moneco enfrente, pero a verdade é que o está traballando de forma impresionante. Lembren vostedes que esa persoa que está sufrindo ese castigo tremendo co pantalón vermello é campeón do mundo. Pero é que o galego ourensán Simón González está realizando un traballo espléndido fronte ao seu público, que non para de animar. Estamos vendo os mellores momentos deste segundo asalto repetidos e vendo como sufre Nicolás Marucci. Aí vemos a Simón González co seu adestrador Carlos Conde recibindo instruccións na súa esquina, e aí vemos a Marucci recibindo aire de George Carvelis, que é o seu adestrador. Insistimos, Marucci é italiano, nacido en Italia, afincado en Bélxica, onde casou e pelexa para a Federación Belga. Terceiro asalto. Bueno, agora quere reaccionar, pero botando aí a súa man dereita primeiro, despois esquerda. Ahora puño esquerdo Marucci. Os seus golpes encontran máis o aire ou a protección de González que outra cousa. Agora sí entrou ben o seu puño esquerdo. A contestación de González. Dicíamos, Marucci busca máis as distancias cortas, é un home de menos envergadura que Simón González. González, pola contra, trata de manter as diferencias, as distancias, para facer valer a súa envergadura maior tanto en brazos como en pernas. Tácticamente o combate estáse desenvolvendo por donde lle interesa o galego, fundamentalmente producto das dúas caídas á lona de Marucci no primeiro asalto. Queixas agora Simón González de que lle deu coa testa Marucci, enfadouse, e o árbitro que di que volta a empezar. Marucci solta os brazos, non as pernas agora sí, pero sin ton ni son golpes ao vacío, ao aire. A meirande parte deles non impactan en ninguna parte do corpo de González, agora, ainda que agora sí entrou con nitidez na parte esquerda da súa faciana. Agora volveu a entrar outra vez coa esquerda. E rematou o terceiro asalto. Un terceiro asalto no que Marucci estivo moito máis activo, sen lugar a dúbidas, porque se sabe perdedor dos dous primeiros. Aí vemos repeticións de momentos deste terceiro asalto, como busca o aire Marucci, non o busca, pero é o que encontra, e como González si entra aí claramente coa perna esquerda. Cuarto asalto. Lembramos, campeonato do mundo planificado a 12 asaltos entre González e Marucci. Poñen en xogo González o título de campeón do mundo ISKA e Marucci VKF. Entrou ben con perna esquerda por dúas veces, por tres veces. Agora, co brazo, co puño esquerdo, volve o castigo a Marucci logo dun terceiro asalto no que estivo máis activo ítalo-belga. Está recibindo agora un forte castigo por parte de González.
Mide as distancias Simón González con respecto a Nicolás Marucci. Cada vez que este intenta achegarse para conectar algún golpe, protexe ben González e contraataca perfectamente. Aí o ven marcando distancias, primeiro coa perna, con puño. Agora sí entrou ben Nicolás Marucci. Pero vemos como o ítalo belga non está moi enteiro físicamente. Non está recuperado do primeiro asalto. Desde aquela non vai ca soltura física do galego, como se lle costara máis traballo andar polo ring. Agora entrou por 3 veces ben González, que agora recibiu unha acción non moi ética de Marucci, que foi reprobado polo árbitro. Non está Marucci, vaise, aí o viron, vaise po frente, custalle moito traballo manter a verticalidade cando é castigado. Remata o cuarto asalto. Un cuarto asalto sen lugar a dúbidas para Simón González. Aí vemos os mellores momentos deste cuarto asalto repetido, como por 3 veces entra, como entrou aí perfectamente no medio da protección, e agora coa perna. Diante de toda esa oleada de golpes, pois a Marucci o único que lle queda é respostar como respostou, embestindo pouco máis ou menos a Simón González. Segundo fuera. Quinto asalto. Quinto asalto. Caída de González, pero non por motivo dun golpe. Por eso foi reprobado Marucci. Vamos a ver como reacciona González. Pois de momento conectando perna esquerda. Agora entrou co seu puño esquerdo. Vaya golpe lle acaba de dar agora co pé esquerdo. Está moi tocado Marucci. Volveu a entrar outra vez co pé esquerdo. Dereito agora. Esquerdo, esquerdo, puño esquerdo. Está sufrindo un castigo importante. Non chega xa nin a protección. Aí o viron que entrou por 2 veces co seu puño esquerdo González, sin que fixera a ademán de protección o ítalo belga. Volveu a entrar agora con perna esquerda. Outra vez. Outra vez. Acabouse. Hai conta para Nicolás Marucci, pero están vendo vostedes como el mismo di que non coa cabeza. Está dicindo que non el mesmo. El foise para a esquina, non podía seguir. Bueno, aí va a felicitar agora a Simón González, coa le dice evidentemente caeu o chan. E non é para menos. Vaya currículum o do galego. No ano 83 conseguiu o seu primeiro campeonato, daquela campeonato galego de 64 kilos. 16 anos despois ten 2 títulos do mundo. O seu primeiro campeonato de Europa conseguiu no ano 84. Desde aquela unha carreira fulgurante para conseguir o seu primeiro campeonato do mundo no ano 96. Aí vamos ver. Repetición do momento en que esa patada foi definitiva. Xa se vai para a esquina, cos brazos caídos, sen respiración por esa patada recibida. Xa levaba moito castigo en golpes na cara, nos costados. Esa patada probablemente lle cortou a respiración totalmente, levouno para a esquina e non quixo saber nada. Pois xa fixo realidade un soño que tiña Simón González. Como decíamos, un galego de 34 anos, nacido en Ourense, aínda que establecido en Vigo, onde adestra.
con Carlos Conde. E aí vamos a asistir a un momento estelar da noite. En el quinto asalto, por abandono, el campeón es Simón González. Y le va a poner el cinturón de campeón del campeonato. Dous títulos do mundo para Simón González, o da WKF e o ISK. E agora aí están vendo como Simón González recibe o cinturón de campeón do mundo de mans de Jorge Gómez Barril, concelleiro de Deportes do Concello de Santiago, onde se está disputando no pabellón dos Remedios, onde se está disputando este combate. Dicíamos que un dos ancellos maiores do púxil galego era conseguir un campeonato do mundo diante da súa afección, diante dos seus paisanos, e por fin o conseguiu. Os anteriores fixérase con eles, concretamente este mesmo ano, en maio, campeón do mundo guaco de peso crucero celebrado nas Azores. Tamén este ano conseguiu o semipesado, en peso semipesado, campeonato do mundo guaco celebrado en Lisboa. Tamén en Vigo conseguiron no ano 97 o campeonato do mundo ISK en peso semipesado en Vigo. E o ano anterior, tamén no ano 96, conseguira por primeira vez ese título que revalidara no ano 97. Quería facelo en Ourense, a súa terra, e por fin o conseguiu. Estamos vendo mentres recibe os agasallos sobre o cuadrilátero os momentos máis importantes do combate repetidos. E ben, isto é no primeiro asalto, cando caeu o propio Simón González, pero máis que nada motivado pola caída do seu contrincante Marucci, que se foi por 2 veces a lona. Así pois, xa é momento de ir poñendo punto final. Lembrar, eso sí, que Simón González conseguiu hoxe o campeonato do mundo de full contact modalidade WKF, xa era campeón do mundo de full contact modalidade ISK. Este galego de 34 anos, doble campeón do mundo, logo de derrotar por abandono no quinto asalto o italiano con pasaporte belga Nicolas Marucci. Así rematamos con esa imaxe de Simón González sobre o cuadrilátero, agradecendo a todo o público o apoio prestado nesta noite. É momento de poñerlle punto final a unha gran noite, a un gran combate que proclama doble campeón do mundo a Simón González en full contact. La entrega de premios, recordarles que tendrá lugar ahora ya, todos nos acercamos hasta la discoteca Mami en La Machica, que tendrá lugar la entrega de premios y donde Simón González va a regalar tanto los guantes, allí incluso de sus peleas, todo va a ser